Sobre las 11 de la noche continuamos en directo analizando lo que ha sucedido hoy en Cataluña, este 9N. Se incorpora a la mesa Xosé Luis Vilela, director de La Voz de Galicia. Muy buenas noches. Hola, muy buenas noches. Enseguida vamos a saber cuál es el punto de vista del director de La Voz, como les decía, pero vamos a una última hora porque Durán y Lleida, la otra pata de Convergencia y Unió, digamos, líder de Unió, se acaba de manifestar a través de Twitter y lo ha hecho de una forma contundente. Marina. Perdón, Uxía Rodríguez. Uxía, perdón. Sí, Fernanda, pues Josep Antoni Durán y Lleida, como acabas de decir, se acaba de manifestar, lo ha hecho a través de Twitter. El portavoz de CiU en el Congreso ha reaccionado a través de esa red social con 5 mensajes en los que valora la votación de hoy. Durán y Lleida habla de clamor, califica de ceguera democrática las declaraciones en las que el gobierno central denominaba el 9N de proceso inútil y sin repercusión, y añade literalmente que si PP, PSOE y las instituciones del Estado no dan una salida política al deseo de cambio de Cataluña, la ruptura con España será irreversible. Hay que decir que el propio Josep Antoni Durán y Lleida hoy ha votado sí, no a ese referéndum de Cataluña. Lo que acaba de decir Durán y Lleida a través de esas nuevas vías de comunicación que son las redes sociales y que muchos políticos ya prefieren utilizar antes que la comparecencia al uso. Bueno, José Luis Vilela, está toda la maquinaria de La Voz de Galicia trabajando intensamente en estos momentos para que mañana los lectores tengan toda la opinión y todo el análisis. Bajo tu punto de vista, ¿cómo interpretar lo que hoy ha pasado en Cataluña? Ben, eu antes vía vos a todos bastante alborizados e penso que non é para tanto, porque creo que no fondo non pasou nada que non pasara. Xa antes se citaba na Segunda República houve unha declaración unilateral de independencia e non pasou nada. E agora estamos ante unha demostración, un simulacro, unha función teatral ou ante un simbólico saída á rúa buscando as urnas. 2 millóns de persoas, 2 millóns e pico parece, que foron a votar. Coincide cos votantes dos partidos e das formacións que están de acordo coa consulta. Por tanto, para min segue a estar a incógnita permanente. É dicir, houbo 2 millóns de votantes e outros 4 millóns que non foron votar. Cal é o verdadeiro sentimento de todos os que viven en Cataluña? Creo que aínda está por dilucidar. E tamén creo que non pasou nada. Todo o mundo que foi ás urnas comportouse cívicamente, como tamén podíamos esperar, e, por tanto, non debíamos de pensar que estamos ante ningunha situación dramática que obrigue a sacar os tanques á rúa. Déixame que atenda a un dos nosos invitados desta noite. Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, dende Galicia, como portavoz, decía, da organización frentista. Que lectura fai do que hoxe aconteceu en Cataluña? Bueno, pues creo que foi un acto cívico moi pacífico de afirmación da vontade que teñen os cataláns de construir unha nación, unha vontade que cada vez está máis clara e decidida. Hoxe foi un acto que o pobo de Cataluña e o Parlamento de Catalán pois que querían que fora un referendo en principio, un referendo legal que pudera permitir expresar a opinión do pobo de Cataluña sobre o seu futuro e sobre o seu estatus dentro do Estado español ou fora del, que finalmente non o puderon facer por esa vía legal e normal, e finalmente pois tivemos esta participación, este acto participativo que é unha forma de contar aos cataláns que, a pesar das dificultades, a pesar dos atrangos, pois moitos deles efectivamente quixeron ser contados e que foron a estas urnas a depositar o seu voto e a decir o que pensan, e sabendo que houve unha participación de máis de 2 millóns de cataláns, pois creo que é sin dúbida un feito moi notable, moi importante, que non debería ser ignorado por parte do goberno central e por parte do Estado no seu conxunto, porque sin dúbida eu creo que é hora de que se escoite de verdade o pobo de Cataluña, que se lle dé voz para expresarse claramente e legalmente nun proceso formal, e que sin dúbida os cataláns teñen decidido coller o futuro nas súas mans, e creo que o de hoxe é clarísimo, é un signo claro diso, e quero non facer pacíficamente sin enfrontarse con ninguén, pero eu creo que teñen dereito a decidir o seu futuro como pobo, non? Eu non sei, a discusión da legalidade parece relevante ou non?
Eu creo que despois de todo o que ven ocurrindo ao longo destos últimos anos, a cuestión da legalidade é un debate no fondo secundario. Eu creo que efectivamente hai que cumplir a lei, pero o que ocurre é que a lei hai que adaptala ao que son as circunstancias históricas e políticas de cada momento, e o que non se pode usar a lei para impedir a expresión democrática de todo un pobo, non? Nese sentido, as posicións de Legulello, pois eu creo que non axudan moito. Os debates tipo picapleitos pois non permiten ver cal é o fondo da cuestión. O fondo da cuestión é un fondo político. Hai unha inmensa maioría do pobo de catalán que quere pronunciarse democráticamente sobre o seu encaixe ou non dentro do Estado español. Iso veñeno intentando por activa e por pasiva de moitas maneiras, reforma do Estatut, logo intentando negociar co goberno central un referéndum que lles foi negado, logo unha lei de consultas non referendarias que lles foi recurrida, e finalmente, pois, desta maneira. Eu creo que ao final o que está claro é que non é un problema de aplicar a lei a macha martillo cando hai unha realidade política e social debaixo que está pedindo expresar unha vontade que, pois, eventualmente cambiar o marco legal, non? Pido un exercicio de imaginación. Decía que nestes momentos o debate legal, a confrontación legulella que decía vostede agora mesmo é secundaria, pero poñámonos no caso de que isto avanza, que como consecuencia do que se aconteceu en Cataluña, mañá se decide a proclamación unilateral de independencia por parte de Cataluña. Estaría vostede de acordo tamén nese caso? Eu creo que os pasos do Parlamento catalá e das forzas políticas cataláns os pasos que van dando son de unha enorme madurez e dun enorme respeto ao proceso e tamén ás formas democráticas. Non están incumplindo ningún precepto legal e non queren facelo, e polo tanto eu creo que van a explorar todas as vías de resolución digamos pactada deste conflicto. Eu que espero é que Madrid, dunha vez e despois de impedir até agora pois a consulta formal, pois que finalmente acepte negociar coa Generalitat e co Parlamento de Cataluña a organización dun referéndum en debidas condicións sobre a vontade dos cataláns de encaixe, e que iso se faga. E desde logo creo que canto máis tarde o Goberno Central en aceptar unha negociación razonada para que os cataláns se podan expresar, eu creo que o problema único fará enquistarse, agravarse, e efectivamente chegado un determinado momento o millor, a única solución que lles queda aos cataláns é romper de forma que non sexa precisamente legal, senón con unha decisión unilateral, non? Nese caso apoiarían vostedes o proceso como están facendo polo de agora? Nos creo que as forzas políticas catalanas son moi maduras para saber conducir o proceso, e nós non imos darlles leccións desde aquí sobre como facelo. Nós o único que podemos facer é, como di o anuncio de Gadis, é soñar como galegos, e que sabemos que se queremos conseguir cousas primeiro hai que soñalas, non? Pero é o único que nos queda a nós. Pero o que sí creo que políticamente é moi importante que estemos á altura do tempo democrático que vivimos no século XXI. Ninguén lle debe ter medo ás urnas, ninguén lle debe ter medo a que a ciudadanía dun pobo como catalán se manifeste nas urnas sobre si quere pertenecer ao Estado español ou non, e iso eu creo que esa madurez democrática é a que si reclamamos decididamente do Estado español. E os cataláns, eles saben o que queren, e nese sentido sí que son un exemplo para moitos povos en Europa que decidiron tamén coller o futuro nas súas mans, e que si Cataluña e o povo catalán dá pasos, pois eu creo que tamén é algo que axuda a que se democratice todo o Estado español, e axuda tamén a que podamos construir unha Europa diferente, non? Porque esta Europa dos povos está abocado ao fracaso. Temos que deixalo aquí, Xavier Vence. Graciñas por atendernos esta noite, neste día especial para Cataluña. Gracias. Moitas gracias. Boa noite. Jorge Gurriarán, non me olvido de que teña un compromiso adquirido contigo. No, te olvides, pero hay muchas... Mira, yo estaba diciendo que a mí, por ejemplo, a nivel personal, y como gallego, y como persona en general, me ha parecido muy mal que escuchar de voces catalanas, incluso de autoridades catalanas, que España nos roba. A mí me molesta eso, me molesta porque yo pago
impuestos, y he pagado impuestos mucho más que la mayoría de los catalanes, evidentemente, ¿no? Segundo, me molesta también mucho que opinen que la inversión en el AVE a Galicia, que no tiene sentido, ¿eh? Y eso creo que es un tema también muy grave y que los partidos y las personas que defienden a Galicia tienen que salir precisamente a criticarlo. Por otro lado, yo también quiero hacer un comentario muy breve sobre la prepotencia y cobardía del presidente de la Generalitat. Y me refiero en concreto a una cosa que ha dicho hace unos días, que dijo: la Generalitat lidera todo el proceso, pero lo ejecutan los voluntarios. O sea, hizo una transferencia de la responsabilidad suya, o mejor dicho, de la irresponsabilidad suya a la responsabilidad de los... y también quería añadir una cosa ya mucho más pragmática. Vamos a ver, ¿qué ha pasado hoy? Que han votado, posiblemente nadie no ha votado, los que dicen que no, no han votado, yo creo que no, pero supongamos que todos son que sí, entonces han votado 2 millones, casi 200.000, sí. Con relación a 6 millones, son 7.600.000 la población, y entonces el censo teórico serían 6.300.000, con lo cual estamos hablando de un 30%. Es menos que el porcentaje que aprobó la Constitución en Cataluña. Segundo, es mucho menos que en las encuestas se han declarado como partidarios de la independencia, que era entre el 40 y el 45%. Y esto es un tema que para mí es un fracaso. Y solamente una cosa, Fernanda, que nos olvidamos de eso, y por lo menos, ya que no soy légulo, yo soy economista, esto tiene un coste extraordinario. Y todo el gobierno catalán lleva más de un año dedicado en exclusiva prácticamente a esto. Y les importa un pimiento la situación en Cataluña en cuanto al problema económico catalán. Y están llevándose el 50% del fondo de liquidez. Y todo esto incluso el líder de Esquerra Republicana ha amenazado con no devolver la deuda al conjunto del Estado español. Bueno, el punto de vista de Jorge Gurarán, te escucho seguida, Pilar, pero que temos a outro invitado por teléfono, Antón Sánchez. Moi boa noite. Hola. Bueno, creo que temos un problema con esa... Antón? Sí, boa noite. Antón Sánchez, moi boa noite. Creo que estás en Cataluña. Sí, en Barcelona. Bueno, en Barcelona. Como foi a experiencia desta xornada, Antón? Pois para min impresionante, un exercicio de democracia real, participativa, emocionante, masivo, e donde a xente incluso expresaba a emoción por poder votar, e unha organización moi boa e unha participación da base social deste país, pois para min exemplar. Que é o que máis te chamou a atención destas horas? Pois mira, que a organización do tecido asociativo, que foi quen levou o peso desta xornada, unha organización perfecta, Bueno, temos problemas con esa comunicación. Imos deixalo. Pilar García Negro. Sí, eu quixera recordar, se me permitides, o seguinte. Está estudada perfectamente a denominada síndrome de impotencia masculina, cando o individuo correspondente ten que conviver por matrimonio ou por parella cunha muller de máis valía, máis salario, máis proxección pública, etc. Está constatado isto, sí? Sí, iso está estudado, sí, existe. Sí, o cal non quer dicer que sexa en absoluto, eu non o cuantifico para nada, pero quer dicer que efectivamente iso existe. A onde quero chegar? A mí o que me chama a atención é que a España política, non falo do pobo español en absoluto, falo da España política, para se reafirmar como nación, necesite facer uso dun inexistente, mais moi eficaz, porque así é usado e imposto, dereito de propiedade. Dereito de propiedade sobre Cataluña, sobre o País Vasco ou sobre Galiza. E entón, esa España política tería argumentos, supoño, internos a ela mesma. Pero ti crees que ese argumento que se está ponendo, por exemplo, aquí encima da mesa? O dereito de propiedade sobre un territorio, sobre unha sociedade que está demostrando e que está acreditando toda outra cousa. Só vos poño un exemplo, como unha sociedade como a catalá, en base a que pode manter tropecentos xornais
máis escritos en catalán, se aí non houvese unha base compradora, unha base que o consuma. Por favor. Sí, por favor. Hai máis explicacións que o feito de que a saquen compre os periódicos, non? Non, pero vamos ver. Significa iso, significa que hai unha clientela, que hai un financiamento pola parte de arriba e que hai unha colaboración institucional, pero que hai unha clientela que consome, que quer ter efectivamente na lingua que está usando ese produto mediático. Supoño que o director da voz ten alguna cousa que decir sobre o particular. Non, pero en segundo lugar, Fernanda, moi brevemente, vamos ver, eu falei antes da ilegalidade ou da legalidade utilizada como un muro. A Constitución española, desde que foi promulgada a hoxe nos nosos días, foi violada, foi vulnerada sempre cando o Poder Executivo lle conveu e lle petou. En terceiro lugar, e acabo, Fernanda, moi brevemente, a miña nai sería abertamente ilegal, xunto co director do banco correspondente, até 1977 ou 1978, se quixese abrir unha conta bancaria exclusivamente o seu nome, porque sendo casada tiña que dispor do permiso do marido. Que significa isto? Que a legalidade é mutável, é contingente e afortunadamente é tanto mellor ou tanto máis bondadosa canto máis se adapta a novas realidades sociais. Non sei se algo que apuntar ao respecto do comentario dos xornais. Pilar, por favor, é un dato nada máis. Sobre iso é certo que hai unha longa tradición de prensa comarcal en Cataluña que foi unha expresión moi típica da sociedade catalana. Pero tamén é certo que mesmo proxectos nos que se puxo moitísimo empeño, como foi, por exemplo, o diario Avui, foron incapaces de sosterse sobre as pautas do mercado e tiveron que recorrer o invento dos cataláns que foi as axudas á prensa. Eso empezou a facer Pujol e despois efectivamente foi copiado en outros sitios. Bueno, pois aclarado un pouco o contexto. Temos outro convidado o que non quero facer esperar. Xosé Ramón Gómez Besteiro, moi boa noite. Moi boa noite. Secretario xeral dos socialistas galegos. Que lectura fai vostede de aquí de o noso país do que hoxe sucedeu en Cataluña? Bueno, pois un episodio máis, non, do que levamos vivindo nos últimos meses, donde hoxe en Cataluña falou moita xente, expresou a súa opinión, como tamén se manifestou no día da diada, non? Bueno, eu creo que comparto a opinión que se teña invertido en relación con que hoxe non é un referendo, nin é unha consulta, porque non existen garantías democráticas, non? E, por tanto, non podemos falar de referéndum. Pois houve unha expresión de unha opinión, unha manifestación. En definitiva, creo que é máis productivo falar de como se chega a esta situación, como se chega a unha situación nos últimos meses onde pola ineficacia, pola inoperancia, pola inutilidade dos gobernos que confrontan desde o Estado e desde Cataluña, por certo, dous gobernos de dereitas, que algúns deles están máis preocupados de que se fale destas cousas que non da situación real que viven os ciudadanos en Cataluña, non, e da crise económica. Pero evidentemente que se chega a esta situación por unha falla absolutamente total de diálogo, non? E tamén creo que a todo o mundo entenderá que a solución de todas estas cuestións pois se fará votando, non? Non un referéndum onde solo falen os catalanes, sino onde falemos todos os españois, non? En calquer caso, cree que hoxe houve algún tipo de desafío á legalidade? No, eu creo que nese sentido o que se produxe hoxe está fora da legalidade, por tanto, como decía antes, ao non ter garantías democráticas, non podemos sacar a conclusión de que se produxera un referéndum en Cataluña, non? Por tanto, nese sentido, creo que o que se produxe hoxe foi todo menos un referéndum, non? Claro, e cree realmente que esa interpretación que están facendo os cataláns que hoxe votaron, non creen os cataláns que eles sí, de algún xeito, participaron nun referéndum, en ese sentido, estáse creando unha expectativa na poboación que non ten cobertura legal? Bueno, eu creo que despois desto virá tamén a frustración, non? Hoxe expresaron a súa opinión 2 millóns de catalanes, é unha cifra importante, pero é unha cifra que dentro do censo de propia Cataluña, onde viven 7,5 millóns de habitantes, e onde probablemente os que hoxe expresaron esa opinión corresponden
corresponde aproximadamente a un 30%, non, dese censo electoral, por tanto, eu non creo que eso se reflecte un sentir mayoritario. O que sí está claro é que efectivamente o que nos debe importar agora é o que pase a partir de mañá, non? Que sexamos capaces de abrir espazos de política e de diálogo, non? Todo, por tanto, todo xustamente o contrario do que estuvo facendo ata agora, non? E de que algunhas cuestións, algúns erros, fundamentalmente tamén, que eu achaco e voto o Partido Popular do pasado, como aquela campaña do Partido Popular contra Cataluña, contra o Estatut, o recurso do Tribunal Constitucional e a política recentralizadora, pois efectivamente daqueles polvos veñen hoxe estes lodos, non? Fala de fracasos, que tipo de fracasos son responsabilidade do PSC? Bueno, eu do que falo é dunha política clara que se traslada desde o goberno do Estado de confrontación de quen hoxe é o presidente do goberno, que antes de ser presidente do goberno, donde tamén tiña unha tarefa de enorme responsabilidade e pensando ademais en ser presidente do goberno, non debería ter tomado as actitudes que tomou no pasado, non? E un responsable que é o presidente da Generalitat, que ca súa posición absolutamente nesa fuxida hacia adiante, o que pretende, desde o meu modesto punto de vista, situar a Cataluña nunha realidad totalmente distinta da que se ve actualmente e, sobre todo, de que os verdadeiros problemas que teñen os catalás, créanme que son outros. Pero, señor Besteiro, non me contestou o do PSC. Bueno, eu creo que a posición do Partido Socialista hoxe é absolutamente clara. É o único partido que en España afronta unha posibilidade de futuro a través da reforma constitucional, e eu digo ademais porque é bom esa reforma constitucional, porque nesa reforma constitucional, si se aproba, todos teremos que decidir. Por tanto, terán que decidir os ciudadanos que viven en Barcelona, os que viven na Rioxa ou os que viven en Santiago de Compostela. Todos debemos tomar esa decisión. Non valen as salidas e as solucións unilaterais. E iso debe ter en conta o señor Mas e o señor Rajoy. Pois José Ramón Gómez Besteiro, moitísimas grazas por atendernos esta hora da noite. Foi un placer, boa noite. Moi boa noite. Vamos ao plato de informativos, porque decíamos que en las últimas horas hemos sabido, gracias a un medio de comunicación catalán, en concreto El Periódico, que lejos de mantener una posición infranqueable entre Cataluña y España, entre Barcelona y Madrid, se han producido contactos en las últimas semanas, coincidiendo con los momentos más tensos en todo este proceso que ha conducido al 9N y a lo que vendrá después. Bueno, pues hemos sabido que sí que estaban hablando. ¿Quiénes? Marina Cadegato. Pues Fernanda, cuando Artur Mas anunció la convocatoria del 9N, la Moncloa le llevaba ya meses manteniendo conversaciones secretas con Cataluña. Se celebraban tanto en Madrid como en Barcelona y de ellas participaba un representante de Rajoy, Pedro Arriola, y un representante de Artur Mas, Joan Rigol, el histórico dirigente de Unió. El objetivo era mejorar las relaciones entre el Estado y la Generalitat, pero querían hacerlo con la mayor discreción posible y por eso pactaron que si en algún momento trascendía la noticia, ambos la negarían. Fue por eso que cuando las pasadas Navidades Artur Mas anunció la convocatoria, la situación se enturbió. Se había roto este intento de negociaciones entre el Gobierno y la Generalitat y es en ese contexto que fichan al socialista José Enrique Serrano para completar este equipo. Es diputado y ahora mismo hombre de confianza de Pedro Sánchez. A partir de ahí ellos intentan buscar una salida política a este proceso, al proceso catalán. Buscan una tercera vía, la posibilidad de cambiar la pregunta o, por ejemplo, de buscar un nuevo encaje constitucional para el proceso. Ya sabemos que estas reuniones efectivamente existieron. Lo que no sabemos, Fernanda, es cuál fue el resultado de dichas negociaciones. Pues muchísimas gracias, Marina. Me falta Manuel, que me pidió hace rato la palabra, y tú, Roberto, no sé si estás sorprendido con estas negociaciones secretas. Manuel. Non, pues, xa oír a falar delas e o normal, é o lógico. Eu quería decir, escuetamente, aunque o povo catalán non se manifestou a través dun referéndum, hoxe decidindo a independencia de Cataluña. Hoxe, como moi ben di Justo Benamandi, os nacionalistas e soberanistas se contaron. E hai 2 millóns de nacionalistas soberanistas en Cataluña. Ese é o 30% do censo electoral. De aí se derivan dúas cuestións. Primeiro, a maioría política, isto é, a maioría do Parlamento catalán vai a seguir, vai a estar en mans de partidos soberanistas. Pero o 30%, o 35% non é unha maioría social que permita soster un proceso de independencia. E esas son as variables do xogo. Vai haber maioría soberanista no Parlamento, non hai maioría social para un proceso de independencia en Cataluña. E iso marca cal ten que ser o camiño. O camiño é a negociación, a búsqueda dun acordo que pasa inevitablemente, vou dicilo, por unha reforma da Constitución que teña un trato diferenciado para Cataluña. Por un motivo fundamental. Non é o mesmo Cataluña que La Rioja.
E Galicia? E nós? Espera. Tanto diferenciados para Cataluña e aqueles territorios do Estado que o queran. Deixa que acabe o argumento. Do Estado que quera? Non, das comunidades autónomas que o queran. Déixame que dé o argumento. Si Cospedal, en Castilla-La Mancha... Pero van querer todas. Deixa. Cospedal non quere a competencia de sanidade, non quere a competencia de educación, non quere ter consello consultivo, non quere ser un país. Entón, eu creo que os territorios que queren ser un país teñen que ter un tratamento que se corresponda con esa vontade política que manifestamos os cidadanos. Ti non te levantas pola maña un día e dices, maña, hoxe quero ser un país, quero dicir que será un proceso un pouco máis sofisticado, non? Claro, un proceso que os cataláns empezaron ao mellor en 1640, e polo tanto chegaron máis lonxe, e os vascos non sei cando, chegaron máis lonxe que os de La Rioja ou os de Castilla-La Mancha. Ten que haber unha reforma constitucional que ademais, deixa un remate esta idea, todo este lío empezou cando, digamos, na transición os poderes fácticos non quixeron aceptar que no Estado español había España e 3 nacións. E a partir de que se quiso igualar a La Rioja e a Castilla-La Mancha e crear Cantabria como comunidade autónoma para difuminar o feito nacional conflictivo, pues a partir de aí se generou este lío. Roberto? Yo, esto que coincido con Manuel a veces en algunas cosas y esto con frecuencia hemos coincidido en muchas, estoy atónito de que se puedan decir algunas de las cosas que se dicen, Manolo, de verdad. O sea, porque es que diríamos que cuando se hacen algunas afirmaciones tan rotundas hay que tener un mínimo de información. Vamos a ver, quien impone la generalización autonómica no son los poderes fácticos, coño. O sea, vamos a dejarnos de historias. Es decir, quien impone la generalización autonómica es un referéndum que se celebra en Andalucía, por virtud del cual Andalucía decide ir por la vía del 151, automáticamente lo decide Aragón, lo decide Canarias, y entonces los dos grandes partidos firman unos pactos autonómicos, los del 81, por virtud de los cuales se acuerda generalizar el proceso autonómico. Es decir, se acuerda que todos los territorios tendrán parlamento y gobierno, es decir, serán autonomías de verdad. Estos no son los poderes fácticos, son los partidos a partir de un hecho, y es que en el referéndum del 28 de febrero en Andalucía dicen los andaluces que no queremos. Lo que tú propones como solución, Manolo, es la solución que proponían los nacionalistas y UCD por motivos opuestos, antitéticos. Los nacionalistas porque querían dejar fuera a Galicia, no tengas ninguna duda. Los nacionalistas vascos y los catalanes querían una autonomía de primera para ellos, una autonomía degradada para Galicia, y una descentralización administrativa para los demás. Eso es el modelo que se intenta, en el que están de acuerdo los nacionalistas y UCD por motivos opuestos, y es que UCD no quiere la generalización autonómica. Y finalmente ese modelo fracasa de una manera estrepitosa, porque los demás territorios dicen no estamos dispuestos a que haya una España asimétrica. Y evidentemente, hombre, como dice Fernando, la gente no se levanta diciendo si quiere ser o no quiere ser país, pero un país no depende de que tenga consejo consultivo, tenga competencia en materia de aguas. Esto no depende de que un país exista o no exista de esas cosas. Es decir, el proceso autonómico se generaliza por esa razón. Y es imposible, sencillamente imposible. Es engañar a la opinión pública. Decirle a la opinión pública que con una reforma constitucional de tipo federal, porque el Estado que tenemos ya es federal, hace mucho que es federal, que se parece a los estados federales prácticamente en todo, es engañar a la opinión pública de una manera manifiesta. Es un engaño además malvado, porque es un engaño hecho para no tomar posición, no digo que sea la tuya. Decirle a la opinión pública que esto se resuelve con un referéndum que nos lleve hacia un estado federal. No, porque esto ni CIU ni RC en estos momentos quieren una reforma federal. CIU y RC quieren la independencia. No hay solución, entonces. No, la solución es esto. No queda otra solución que obligarlos a apearse por la vía de los hechos, por la vía de la imposición de la ley de ese territorio, de esa alternativa. Y yo quiero recordar aquí que eso que estoy diciendo no es ninguna locura. Eso fue exactamente lo que pasó en el País Vasco. Las mismas cosas que hemos oído hoy a los políticos nacionalistas catalanes, se las oímos cuando el proceso de Ibarretxe a los políticos nacionalistas vascos. Exactamente las mismas, que si no había solución, que estábamos a punto de romper España, y aquello se acabó. Y llegamos a un acuerdo que consistió en que ellos renunciaban a lo que no podía ser, que era la independencia, y esto pagó el pato Ibarretxe, que fue quien se tuvo que marchar. Roberto, como colega sí, a ver, justo teño unha recomendación. Pilar, justo. Bueno, vamos a ver. Voy a procurar non gritar. Pero aquí somos vehementes, non ten que ver con nada. Vamos a ver, Roberto. Os vascos
se plegaron... Los nacionalistas vascos, quieres decir, porque vascos hay muchos. Sí, perdón. Claro. Los nacionalistas vascos se plegaron de momento. Porque ahora están agardando a ver qué pasa con Cataluña. Ahora, por parafrasear Arzallus, ahora están movendo a Nogueira os cataláns e os vascos están a ver se poden coller as noces. Pero, e o que ti dis, eu creo que xa se pasou o momento en que eso era posible. É dicir, o momento en que eso era posible xa pasou. A efervescencia, que é unha efervescencia, pero que vai increchendo, que hai en Cataluña neste momento, xa pasou. O ofreces unha terceira vía, ou os metes a todos na cadea... Cal é a terceira vía? A ver, dejadme un momento porque teño unha última chamada. Alberto Núñez Feijóo, moi boa noite. Por favor. Que tal? Moi boa noite. Boa noite, por favor, justo. Alberto Núñez Feijóo, boa noite. Como de preocupado está o presidente da Xunta co que aconteceu hoxe en Cataluña? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que hai que mandar unha mensaxe respecto a xente que decidiu acudir a esa convocatoria. Certamente non sabemos canta xente foi, aínda que os medios falan de 2 millóns, 2.200.000. Digo que non o sabemos porque aquí houve un recuento unilateral e, en consecuencia, non podemos afirmar con exactitude canta xente foi a esta convocatoria. Bueno, esta convocatoria era suficientemente explícita. Mira, a democracia está nas urnas de cristal. Esta convocatoria é unha consulta de cartón en urnas de cartón. Non só de forma explícita, como se pode ver nas imaxes, senón de forma implícita. Ora ben, a xente que foi acudiu a votar uns papeles nesas urnas de cartón, pois ten todo o respeto. Me preocupa a situación, lógicamente, e sobre todo me preocupa a enorme irresponsabilidade e a frivolidade histórica da clase política catalana actual. Porque certamente eu creo que Cataluña non se merece a estos políticos, creo que estos políticos cometeron un erro histórico, xa non como catalán, senón como demócratas. E é certo, verdad, que esta convocatoria da Generalitat, que xa é moi pouco seria, pero a lei non se pode incumplir ni de broma. Eu creo que os gobernos que pedimos aos ciudadanos que incumplan as leis, que paguen os impostos, non poden adicar os impostos dos seus ciudadanos a incumplir as leis. E que hai que facer se se incumple a lei? Fácil de entender. Que hai que facer se se incumple a lei? Pois mire, se se incumple a lei, como neste caso se incumpliu, pois o goberno aparentemente se apartou de ese referéndum, que xa non é referéndum. O presidente Mas falaba de jornada participativa e deixou en mans pois do aparato dos partidos, é dicir, do aparato de Esquerra Republicana de Cataluña, do aparato da CUT, do aparato de Convergencia e Unión, pois a convocatoria, insisto, unilateral, sin ningún tipo de garantía, sin administración electoral que garantiza a neutralidade, sin normativa legal que regula o proceso, sin garantías dos recursos procesales, votando a xente que non ten dereito a voto, como son os menores de 16 a 18 anos, non podendo votar os cataláns que non viven en Cataluña, si podendo votar estranxeiros que non son nin siquiera españois. En definitiva, bueno, pois isto é unha festa ideolóxica, certamente folclórica para os partidos nacionalistas, pero o goberno automáticamente se aparta para non incurrir en responsabilidade. Bueno, mire, este é o mesmo que si mañá en Madrid se convoca os madrileños pois a decir se están de acordo ou non en anular o Estado das Autonomías, ou si hai outra convocatoria en Madrid, en Valencia, en Baleares, a favor de un concierto, que queren un financiamento, queren máis financiamento para Valencia, máis financiamento para Baleares, e isto pois pretenden que afecte aos galegos ou que afecte a outros povos de España. En definitiva, todos temos dereito a defender as nosas ideas, por suposto, pero para defender as ideas temos o deber de facelo dentro da lei, e cando non se cumple nin a máis mínimo respeto á lei, a lei fundamental, porque o señor Mas é o primeiro servidor do Estado en Cataluña, porque o presidente dos cataláns, un presidente dunha comunidade autónoma, é o representante ordinario do Estado nesa comunidade autónoma.
todo indica que a Generalitat buscou máis o non o Estado de Dereito que o sí os cataláns. Desto xa levamos algún tempo, non? Porque, mire, se collemos todo o que fixo o Parlamento de Cataluña durante esta segunda legislatura do señor Mas, aprobar unha lei. E esa lei é a lei de consultas. Que quere decir un pouco? Que todo este proceso é unha forma de enmascarar o que está acontecendo dende o punto de vista económico, por exemplo, en Cataluña? Sin dúbida que convocar este tipo de xornadas ideolóxicas dos partidos nacionalistas independentistas pois é moito máis fácil que pagar as facturas. Cataluña ten un problema. Todas as comunidades autónomas estamos con complicacións para chegar a fin de mes e para manter os servicios públicos nesta baixada histórica dos ingresos das comunidades autónomas, pero que Cataluña non pode vivir neste momento se o goberno de España non lle inxecta mes a mes o diñeiro para poder pagar. É dicir, Cataluña, que agora quere ser Estado, non é nin comunidade autónoma neste momento. E non o é, porque quen goberna desde o punto de vista financeiro a comunidade autónoma é o ministro de Facenda español. Cando un presidente dunha comunidade non manda sobre o tesouro desa comunidade porque non ten diñeiro para poder afrontar os pagos ordinarios, pois deixa de ser presidente porque non ten autonomía financeira. Portanto, aquí é unha cortina de fume, se lle fou das maus e hai un gran incendio. E ese incendio é preocupante, por suposto. Eu creo que todos temos que estar preocupados por el incendio catalán, sin dúbida. Mañá creo que vai dar unha conferencia no Círculo de Empresarios en Barcelona. Se eu fora unha desas persoas que hoxe votou sí nesa consulta, ou non sei como chamalo, que me diría mañá, se tiveramos a ocasión de vernos en Barcelona? Pois, en primeiro lugar, que eu respeto ese dereito que ten as persoas a expresarse, por suposto que sí, pero reitero que sobre esa cuestión Cataluña non ten competencias e, polo tanto, ese tipo de consulta non se pode facer nunha comunidade autónoma. E non se pode facer porque non temos competencias para facela. E, polo tanto, a esa persona que votou sí, o que creo que debería de pedir é que haxa un referéndum en España sobre as posibilidades que ten Cataluña ou o resto ou unha parte de España distinta a Cataluña de independizarse. E como todos temos dereito a opinar, pois lóxicamente opinaríamos e ela opinaría o que considerase oportuna e o resto dos españois, non só unha parte dos cataláns, opinaríamos tamén o consideramos oportuna. Mira, hai 100.000 galegos en Cataluña. A esos 100.000 galegos en Cataluña teñen dereito a opinar. Os seus fillos tamén teñen dereito a opinar, porque eles non deixaron de ser galegos polo feito de vivir en Cataluña. Hai moitísimos cataláns que non viven en Cataluña, eles tamén teñen dereito a opinar, cousa que hoxe non o puderon facer. Insisto, nunca se viu unha cousa desta natureza, polo tanto, créame, Cataluña ten un problema, debe 60.000 millóns de euros, non os pode pagar. E como non os pode pagar, pretende decir que isto é por culpa do resto dos españois, cando o que está claro desde o punto de vista técnico, desde o punto de vista dos números, porque as opinións son opinables, os números non, o sistema actual de financiamento das comunidades autónomas se pactou bilateralmente entre o Partido Socialista de Cataluña, a Esquerra Republicana de Cataluña e Iniciativa de Cataluña, o tripartito, co Goberno Socialista de Madrid. Por lo tanto, cando dicen que non están de acordo co sistema de financiamento, foi o que pactaron eles. E se se ve a evolución do sistema de financiamento desde o ano 2009, as comunidades autónomas máis beneficiarias de ese novo sistema de financiamento foi, en primeiro lugar, Cataluña, en segundo lugar, Baleares e, en terceiro lugar, Madrid. E, en consecuencia, non hai nin siquiera ese argumento que sirva para decir, no, é que España nos rouba. No, verá usted, España non lle rouba a ninguén. En todo caso, vostedes quedaron moi beneficiados co novo sistema de financiamento aprobado polo goberno español. Xa para rematar, señor Feijóo, se vostede fora presidente do goberno de España, tería feito o mesmo que ten feito Rajoy en todo este proceso? Eu creo que na xornada de hoxe sería, na miña opinión, un erro mobilizar as forzas e corpos de seguridade do Estado. Sería un erro desde o punto de vista social en Cataluña e desde o punto de vista internacional. Creo que os periódicos, as televisións do mundo non poden ver a España como unha España con grave conflicto para que teñen que intervir as forzas e corpos de seguridade do Estado. En segundo lugar, son os fiscales e os xuíces os que teñen que ver se hai responsabilidade directa ou indirecta por incumplimento de dúas sentencias do Tribunal Constitucional por unanimidade e unha sentencia do Tribunal Supremo.
Por tanto, cando reclamamos a independencia do Poder Judicial, o Poder Judicial tamén ten as súas competencias e as súas responsabilidades. En consecuencia, creo que o Goberno está sendo prudente, eso sí, está sendo contundente, recurrindo desde o punto de vista do Constitucional e do Supremo calquer tipo de decisión do Goberno da Generalitat de Cataluña. Pero reitero, mire, mañá pode ser un bo día. Mañá pode ser un bo día para empezar de novo a plantear as cousas dentro dos cauces legales. Eso depende do Goberno de Cataluña. Me consta que o Goberno do Estado, o Goberno Central, ten toda a intención para que a partir de mañá se empece a falar cun pouco de sentido común, que non é outra cousa que respetar e respetarnos. Pois Alberto Núñez Feijóo, muchísimas gracias por atendernos a esta hora da noite. Sorte mañá en Cataluña. Muchísimas gracias. Graciñas, boa noite. Xosé Luis, te tengo pendiente, pero me vas a dejar que lo hagamos después del último corte de publicidad, que van a ser unos minutos. Volvemos enseguida y todavía nos quedan algún argumento más que compartir con ustedes. Gracias.